youtubeiros, vivimos nunha sociedade no que está de moda gastar 500 euros nun can, a pesar de saber que as canceiras dos municipios están a tope de animaliños pendentes de buscar un novo fogar. Por iso quixemos achegarnos ata a canceira de Ordes para ensinarvos un exemplo de como viven estes animais. A parte da nosa visión, tamén quixemos contar coa opinión da asociación que colabora con esta canceira. O que facemos pois é iso, conseguir que estes canciños non sean olvidados aquí en estas xaulas e que poidan ter a oportunidade de volver a encontrar un fogar e unha familia que os queira. Esta que vedes aquí é unha cadeliña que ainda non ten nombre, é dos últimos que chegaron, como podedes ver en que estado chegan, vanse recuperando na canceira e ao final acaban sendo uns canciños preciosos e adoptables por calquer familia, porque ademais son todos moi buenos e moi tranquilos. É moi gratificante axudar a un can destes porque cho devolve con moito cariño. E Monchi é un caso especial porque é un cruce de PPP, inda que non parece moito, e necesitamos acollida ou adopción, posto que ten tanta enerxía que no canil ten que estar solito e sabedes que é un sol, non? Vamos a presentar a Mar. Mar acércase á canceira de Ordes porque viu a Tango no Facebook, gustoulle moitísimo e gustaríalle adoptalo. Vin que era un can moi boiño, desamparado, eu xa teño a experiencia de adopción en canceiras e, bueno, simplemente vin a velo porque me gustaría adoptar. Eu penso que algo moi satisfactorio, enche moito a túa vida de ledicia, son unha pasada de agradecido, sobre todo os cans que colles en canceiras. Eu recomendo a todo o mundo que faga unha visitiña para que se conciencien do que hai, dos abandonos e, sobre todo, pois que son uns cans que son moi agradecidos. Bueno, o pouquiño que faz por eles devolvencho, pero con moitas creces. Entón, pois, bueno, eu recomendo a todo o mundo que faga iso porque realmente se precisa. Hai un sinfín de razóns polas que adoptar e non mercar. Son máis agradecidos que calquera. Saben que lle están salvando a vida, están lle dando unha nova vida. Hai moitos donde elixir. Vaslle a dar cariño, vaslle a dar un fogar. Así que non merques, adopta. Hai milleiros de cans esperando un fogar. Por que non lle das o teu?